o Campamento Romano de Ciadella. Este xacemento arqueolóxico localízase a carón da igrexa parroquial de Santa María de Ciadella, no concello de Sobrado, provincia da Coruña. As primeiras novas e achados datan de principios do século XX, aínda que non será ata o ano 1934 cando se realicen as primeiras excavacións baixo a dirección de Ángel del Castillo. A partir de 1981, as investigacións avanzan da man do profesor José Manuel Caamaño Gesto, que comezou tamén a súa posta en valor que hoxe continúan novas campañas arqueolóxicas promovidas pola Xunta de Galicia. Ciadella identifícase cun forte militar permanente de época romana fundado a finais do século I da nosa era. Situado estratéxicamente na Galaecia setentrional, dependía da única lexión establecida no noroeste de Hispania nesa época, a Legio Séptima Gémina, con base no que hoxe é a cidade de León. A súa función principal era de controlar un extenso territorio que posuía importantes recursos naturais, entre os que destacaba o ouro. Desde este lugar, Roma tamén exercía a vigilancia do comercio e da rede viaria que comunicaba Flavium Brigantium, a actual cidade da Coruña, con Lucus Augusti, o Lugo moderno. Este campamento militar estivo ocupado entre os séculos II e III da nosa era pola Cohors Prima Celtiberorum, confirmado polos achados de varios centos de marcas sobre ladrillos e tellas. Estaría conformada por uns 600 soldados, 480 de infantería e 120 de cabalería. Presenta unha superficie ao redor das 2,6 hectáreas e unha planta rectangular de esquinas redondeadas. Delimítase por un sistema defensivo conformado por unha impoñente muralla de pedra con torres de vigilancia dispostas a intervalos regulares e un único foso exterior en forma de V escavado na rocha nai. Nesta muralla abriríanse 4 portas de acceso, unha por cada lado, cusas estructuras pétreas monumentais non se conservan na actualidade á vista. O interior do forte aparece planificado a través dunha trama urbanística ortogonal en base aos eixes que forman as vías. A vía principalis foi recentemente escavada e presenta un impresionante empedrado e canles de drenaxe con base de tégulas. No centro do campamento, no cruzo das rúas principais, situaríase o cuartel xeral do forte, os chamados Principia, que en Ciadella presenta unha gran monumentalidade cunha superficie de máis de 900 metros cadrados. Outro edificio importante era a vivenda do comandante do destacamento, o chamado Pretorio, que, segundo as últimas excavacións en Ciadella, parece situarse ao sueste da vía principalis. No resto do espazo interior do forte instalábanse os barracóns onde vivían os soldados e tamén poderían existir outras edificacións de diversa índole, talleres, celeiros e incluso un hospital, aínda que en Ciadella polo de agora só temos escavado un posible celeiro. As investigacións arqueolóxicas confirman que despois da marcha da Cohors Prima Celtiberorum do forte construíronse neste espazo novas estruturas entre os séculos IV e VI. En unha posterior fase alto medieval, entre os séculos VII e IX, destaca un gran edificio de carácter sacrofunerario construído sobre parte do Principia e do celeiro romano. Finalmente, o antigo asentamento abandónase e queda no total esquecemento durante séculos, ata que en 1934 comezan as primeiras excavacións arqueolóxicas que descobren o gran valor histórico de Ciadella.